Ben, estamos asistindo a un debate un pouco surrealista, rozando o patetismo, porque preténdese modificar unha lei que conta co consenso generalizado e que ninguén do sector, nin consumidores, nin comerciantes pediu modificar. Isto é surrealista. Que estamos a debatir aquí no Parlamento Galego? Estamos a debatir as necesidades da xente? Ou temos que debatir se o que se trata de aceitar ou non as imposicións, que non recomendacións do Fondo Monetario Internacional? Se non, nos retiramos, nos decimos que non aceptamos as imposicións do Fondo Monetario Internacional. Nos estamos aquí para debatir dos problemas dos galegos e das galegas. Non queremos recetas desos médicos. Os homes de negro, por tanto, xa están aquí. Son os que fan que as políticas do Fondo Monetario Internacional, da OCDE, da Organización Mundial do Comercio, cheguen aquí con gran dilixencia. Por tanto, esta modificación non procede das demandas do sector, nen do pequeno comercio, que reclama outras cousas, reclama financiación para os seus negocios, que non lle suba o IVA, que non se abran máis grandes superficies, que non se destrúa máis emprego. Políticas reclaman, en definitiva, que reactiven a demanda e políticas que deixen de beneficiar as grandes superficies. O que nunca reclamaron, nin lle escoitei a ningún comerciante reclamar, é que se liberalizaran os horarios. No propio documento que se nos entregou de modificación, se explica que das alegacións presentadas de todos os comerciantes, a maioría pediran que o texto quedase como estaba na lei 13/2006. A maioría pediron eso. Tamén, como reflexan as enquisas, os consumidores non consideran que os horarios actuais sexan un impedimento para facer as súas compras con normalidade. É normal. Actualmente, o horario comercial son 72 horas semanais. Calquer traballador normal ten 40 horas de traballo a semana. Quedan 32 para facer as súas compras. En tal caso, se houvese problemas de falta de tempo para comprar, o que habería que mudar é o feito da ausencia de políticas de conciliación familiar neste país. Este efecto é moi negativo para as mulleres, especialmente por este motivo que acabo de explicar. E nós, ademais, negamos un dos mandamentos do neoliberalismo. Ese principio que di que para salir da crise hai que traballar máis e cobrar menos. Eso é unha gran mentira. Para sair da crise do que nos impoñen os poucos e poderosos, hai que repartir a riqueza, crear instrumentos de reparto de riqueza e hai que empezar a falar de repartir o traballo. Esta é unha lei imposta dende arriba, imposta polos instrumentos do capitalismo. Fondo Monetario Internacional, OCDE, OMC, Organización Mundial do Comercio, levan porfiando dende hai anos para introducir estas políticas nos países mundiais, nos países europeos nomeadamente. Son medidas que están ao servicio dos poucos que mandan e non dos moitos que necesitan. Pero tamén é imposta dende Madrid a Galiza, deixando en anecdótica autonomía deste país para poder elaborar as súas propias políticas, como reflexa o Estatuto de Autonomía de Galicia, que acaban de deixar, polo menos neste eido, en papel mollado. Outras autonomías recurriron ao Tribunal Constitucional. Este goberno obedece, sumiso, aínda que sexa a costa de perxudicar os que debería de defender. Estes instrumentos do gran capital son recomendados por Fondo Monetario Internacional, como dixen, este tipo de organismos, que non se caracterizan precisamente por defender unha maior equidade social. E sendo isto así, recomendado de quen ven recomendado, non van a sair de aquí ninguna solución para o pequeno comercio. Como sempre, o mecanismo de introducción destas políticas é a través da Comisión Europea, onde os gobernos de Estado, que xa son proclives a traballar para o gran capital, están rodeados de centos e centos de lobistas que fan o seu traballo sen escatimar en recursos para influenciar se hai alguna tentación de desviarse da folla de ruta que les están marcando. Marcan a folla de ruta de todas as vidas das persoas sen que nadie os elexira democráticamente.
Esta medida perxudica ao pequeno comercio e só beneficia as grandes superficies. O que se está disputando aquí non é aumentar a tarta a repartir, senón que as grandes empresas coman un anaco ainda máis grande. O consumo está limitado pola baixada dos ingresos das familias, pola suba dos impostos indirectos, polo desemprego. Non está limitado, en ningún caso, pola falta de tempo dos consumidores para comprar. E, polo tanto, aumentando o tempo de compra, non se vai aumentar o consumo. Dá risa só pensar neste argumento, que, por certo, non aparece na exposición de motivos, porque na exposición de motivos do Goberno da Xunta de Galicia só aparece que hai que adaptarse á lei ao Real Decreto. Nada máis, é o único argumento que expoñen. Nin siquiera vostedes creen que eso sea bon para Galicia. E como non o creen, impoñen só o mínimo. Facer daño, sí, pero só un pouquiño. Se se quere facer medrar a demanda, débense utilizar outros xeitos de achegar máis valor engadido. Estas medidas non xeran máis consumidores. Só fan que estes poidan comprar en diferentes horas e días. Polo tanto, a quen lle beneficia? Pois é evidente que no camiño de traballar máis horas, máis días, de explotar máis, de precarizar máis, gañan sempre os grandes. Máis días e horas de apertura non aumenta o consumo do pequeno comercio. Só traslada as compras de unhos formatos en detrimento precisamente do pequeno comercio. E ainda encima, o hipotético e pouco emprego que se vai a crear vai a ser nas grandes empresas. Empresas que teñen unha calidade do traballo que é simple e llanamente un lixo. Horarios infinitos, quendas variables, condicións draconianas e soldos ínfimos. Da igual Ikea, Leroy Merlin, Mediamar, Zara e traballo lixo. E casi voltar á escravitude. A Asociación Nacional de Grandes Empresas da Distribución, patronal da gran distribución onde están este tipo de superficies, remata de impor un novo e duro acordo aos seus 230.000 empregados. A partir de agora, traballar o domingo equivalerá a traballar outro día calqueira da semana. E os que hasta neste momento estaban exentos de traballar por motivos familiares non poderán facelo. Dese modo, aínda será máis difícil conciliar a vida persoal, familiar, coa profesional, nun sector onde a maioría dos seus traballadores son mulleres, son traballadoras. Ademais desto, aplícase a regra de ouro do capital. Traballar máis por menos. Amplíase a xornada do traballo, diminúese o salario. Chove sobremollado nun sector que xa era extremadamente precario. As consecuencias negativas da gran distribución non quedan só aí no pequeno comercio. Tamén afectan aos proveedores, aos agricultores, aos mariñeiros, ás fábricas de conserva, aos que impoñen condicións comerciais insustentáveis que os condenan á desaparición ou á deslocalización. Os consumidores tamén son perxudicados, son instados a comprar, para alén das súas necesidades, produtos de mala calidade e non tan baratos como parecen. A publicidade, a obsolescencia programada, etc., son instrumentos que nos levan a unha sociedade insustentável, dentro económico, dentro social e dentro ambiental. Tamén perxudica, evidentemente, a un pequeno comercio que se descompón e fragmenta. Este é o paradigma de desenvolvemento que se promoven dende este tipo de políticas neoliberais, onde a maioría sae perdendo, mentras un poucos sempre gañan. E a hipotética creación de emprego ten un carácter precario e temporal, cando non baseado no alongamento das xornadas de traballo, única e exclusivamente, porque para os autónomos e pequenos comerciantes isto vai supoñer traballar máis e vivir peor. Empeorará a súa calidade do traballo e da vida, e non só deles, tamén do seu ámbito familiar. Cada vez que estes instrumentos, estes políticos, como Esperanza Aguirre, falan de liberdade, a maioría poñémonos a temblar. Porque é un término que normalmente usan para aumentar a liberdade duns poucos a costa dos demais. Así que agora, cando se fala de liberdade de horarios para que os comercios sexan libres de abrir cando queiran e para que os consumidores poidan comprar cando queiran, a moitos xa lles empezan a entrar sudores fríos, empezando polo pequeno comercio, o que ninguén obrigará a abrir os domingos, como ninguén obriga a existir.
É certo que cos horarios laborais as familias lles custa conciliar e comprar entre semana, pero tamén lles custa criar os seus fillos, e non por eso piden que se liberalicen os horarios dos colexios para deixados máis horas ali. Temos un problema polos horarios laborais, pero que a solución sexa ir de compras de noite ou os domingos só consegue justificar estes horarios empeorados. Se che pide o xefe que quedes un pouquinho máis a traballar, poderás quedar porque as tendas non pechan. Iso sí, non é obrigatorio, é a túa liberdade. E ademais, falan de liberdade de mercados e de mellorar a competitividade dos mercados. Mire, o que menos existe no capitalismo son mercados libres, xa que todos os mercados son intervidos, controlados polas grandes multinacionales de cada sector, de modo que cando se fala de liberdade de mercado, o que se está a decir é que non os controle o poder político, que non os controle o sector público, senón que os controlen unhas cantas multinacionais ou os grandes centros de poder económico, e para isto hai moitos exemplos. Sen embargo, nos impoñen unha e outra vez esta globalización neoliberal que nos é presentada como inevitable. Non hai nada que debatir, pola vía rápida sempre. Supón organizar a economía mundial ao beneficio das grandes corporacións e non da xustiza social. O comercio en Galicia necesita outro tipo de medidas, principalmente aquelas que incentiven a demanda, que incentiven a creación de emprego. E calqueira medida que se decida implementar terá que contar coa opinión, visto e prace de todas as partes implicadas. O que non é admisible é tomar decisións sen ter en conta a opinión nin as necesidades dos propios comerciantes, nin dos consumidores, nin as opinións dos sindicatos, que é o que están a facer hoxe vostedes. A Lei 13/2006 conta co consenso xeralizado. Por que se empeñan en cambiala contra a maioría do sector? Este proxecto de lei supón un paso máis no camiño contrario ao que a Alternativa Galega de Esquerda considera que é correcto, xa que a liberalización do comercio significa a instauración da lei do máis forte. Cada vez, os máis fortes, que neste caso son as grandes superficies, acadan máis cota de mercado, a costa dos pequenos comerciantes, un tipo de comercio o próximo, o máis sostible, o que crea máis traballo e o que axuda a manter vivos os centros urbáns de villas e cidades. Esta modificación causa máis prexuicios que beneficios para o sector que se di pretender axudar, como vostedes mismos reconocen implícitamente cando se acollen aos mínimos. Estas recetas que nos recetan desde estes organismos nos enferman máis. Nós queremos cambiar de recetas e queremos cambiar de médicos. Moitas gracias. Moitas grazas. Polo Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra o señor Gallego Lomba.